O Concello de Cambados quere loitar contra as barreiras psicolóxicas que existen no deporte e fomentar a igualdade nas disciplinas físicas. Para elo, lanza a campaña Somos do teu equipo, unha iniciativa para mostrar, a través de 12 deportistas da vila, como as mulleres poden dedicarse a calquera deporte. Para dar visibilidade a mulleres que se dedican a distintas disciplinas deportivas que ao mellor nun primeiro momento pensamos que soamente están desenvolvidas por homes, pero é certo que as mulleres pois tamén estamos aí e creo que é unha forma de visibilizar. A través das redes sociais do Concello compartiránse unha entrevista coas 12 deportistas. O obxectivo é que sirvan como exemplo para as xeracións máis mozas, pero tamén para todas aquelas mulleres interesadas en calquera deporte. Entón, cada muller terá unha entrevista, esa entrevista subirase ás redes sociais con unha campaña promocionada en redes sociais que se chamará tamén así, Somos do teu equipo, para mostrar un exemplo ou, digamos, un referente nese deporte dentro do Concello de Cambados e que outras nenas, nenos, mulleres se podan adherir a este deporte. Outra das patas desta campaña é unha webinar online onde as protagonistas contarán as dificultades que se atopan no seu deporte. Por exemplo, pois, cales son os obstáculos para conseguir triunfar no deporte sendo unha muller, que recomendaciones lle darían a outras nenas que queren facer ese deporte, que plans teñen, que cousas positivas poden aportar o deporte a calquer muller que quera practicalo, anécdotas tamén da súa carreira deportiva. A campaña complétase coa entrega aos diferentes equipos da vila de máis de 10.000 máscaras deportivas, preparadas para a realización de calquera disciplina física.